días, muchas gracias, señor presidente, señorías, señores de la tribuna. Por extraño que parezca, no me sorprende, señor consejero, que hoxe vostede no fixera mención alguna a política de Andalucía. No me sorprende porque o proxecto de lei que presentan vostedes hoxe non é máis que un vulgar plaxio da lei andaluza de universidades, aprobada en 2011. Isto non é un proxecto de lei, é un auténtico plaxio de lei. Un calco, máis un calco devaluado. Non sei se por eso comezou vostede dándolle as felicidades á Secretaría Xeral. Nada menos que 36 artigos da lei andaluza teñen unha coincidencia literal coa norma galega. 111 apartados e epígrafes da lei andaluza coinciden de xeito escrupulosamente literal co proxecto galego. Supoño que por eso vostedes votaron a favor da norma en Andalucía. Coinciden literalmente nos artigos, nos apartados e na estrutura do proxecto, pero tamén no espírito da norma. Unha norma que non fai outra cousa que adaptar a universidade ao espacio europeo de educación superior. Eso sí, fa vostedes un plaxio a baixa, rebaixado, modificando precisamente os aspectos máis vinculados co financiamento, co funcionamento democrático das universidades. Como por exemplo no artigo 77, referido á composición do Consello Social da Universidade, onde a lei andaluza contempla unha paridade entre as forzas sindicais e empresariais con dous membros para cada un, mentras que vostedes outorgan na norma galega dous membros para os sindicatos e o dobre para as organizacións empresariais. Toda unha declaración de intencións e de principios. O seu proxecto é, neste e noutros sentidos, unha versión devaluada da norma andaluza. Aquí e alá salpica o texto coa súa retrógrada impronta, señor conselleiro. Como eliminación, como xa dixo o anterior voceiro do grupo do BNG, a eliminación do artigo que antes estaba contemplado, que establecía o galego como lingua vehicular e que dun plumazo desaparece. Isto é un auténtico escándalo, un vulgar corta e pega máis propio do rincón do vago que dun goberno o que lle quede un pouco de dignidade. Por moito menos, dimitiron na Alemanha da súa admirada Kaiserina Merkel, o seu ministro de Defensa e a súa homóloga de Educación, cando se demostrou que plaxaran inocentemente a súa tese do doutorado. Pero non se preocupe, señor conselleiro, teñen vostedes o listón dos escándalos moi alto, senón que lle digan o seu presidente. Non se agobe, polo tanto, señoría, que a súa comparsa, a comparsa dos medios afins, non recollerá mañá nada do que aquí se denuncie, nin farán escarnio dun goberno que unha vez máis acomete un novo ataque contra a educación pública. Vostedes son intocables, impunes a todo, ou polo menos, eso se cree. Non lles importa absolutamente nada aprobar un proxecto de formación profesional cunha empresa que despide traballadores para contratar aprendices en precario despois de asinar contratos millonarios coa administración. Non lles importa aniquilar o tecido cultural do país. Non lles importa que o Tribunal Superior de Justicia de Galicia tire por terra a súa política lingüística ou a subvención a centros segregadores. Non lles importa afogar as familias galegas establecendo o repago nos servicios de comedores. Tampouco, lóxicamente, lles vai importar facer un corta e pega de migrante con este proxecto de lei de universidades, renunciando por riba a exercer as súas competencias en materia de ensino superior. Para vostedes, mesmo o Estatuto de Autonomía é simple papel mollado. Vostedes permanecen impasibles. A palabra de misión non aparece por ningures no seu dicionario, pois carecen da suficiente dignidade e integridade política. Vostedes aferran seu poder, porque ese é o fin desta franquicia que vostedes chaman Partido Popular. Pois non se enganen, a cidadanía non vai aturar indefinidamente todos os seus embustes. Este plaxio de lei serveles na práctica para subir dócilmente a reconversión das universidades establecida pola Estrategia Universidade 2015 e o seu Plan de Bolonia. Unha reconversión que pasa por someter a universidade ao servicio dos mercados e poñer o coñecemento ao servicio destes mercados. Abertamente o recoñecen na exposición de motivos do proxecto, onde destacan, e leo textualmente,
que a propia Comisión Europea recomenda a participación dos empregadores e as institucións do mercado de traballo na concepción e posta en práctica dos programas, o apoio aos intercambios de personal e a inclusión da experiencia práctica nos cursos para contribuir a adaptar os programas de estudios ás necesidades actuais e emerxentes e fomentar a empregabilidade e o emprendemento. O di directamente, sin disimulo e sen reparo, competitividade e rankings de universidades realizados por empresas que o mesmo fan ranking de empresas de fertilizantes que rankings de universidades, estándares medibles e financiamento por resultados, según os criterios que establezca o mercado, empregabilidade, espírito emprendedor e capital humano. Esa é a serga do seu maremándum legislativo, unha serga propia deste modelo denominado polos expertos como nova xestión pública, outro novo eufemismo, e que se caracteriza pola desregularización, a xestión orientada ao cliente, utilización de técnicas de evaluación centrada nos resultados, nunca nos procesos, búsqueda da excelencia, subcontratación e, finalmente, privatización. Esa é a nova xestión da universidade. Con este proxecto proceden vostedes a unha definitiva reconversión das universidades que pasan a formar parte xa dese capitalismo educativo salvaxe que vostedes practican. Un capitalismo liberalizador e privatizador, claramente establecido no artigo 14 deste proxecto, onde se establecen uns requisitos mínimos, diría eu, ridículos, para a creación de universidades privadas. O no artigo 21, onde se establece a posibilidad de adscribir centros universitarios privados a universidades públicas. Un proxecto de lei que abandona o imprescindible principio de completude, señor conselleiro, un principio que permite completar o sistema universitario ofertando un mapa completo de titulación, e o FAN renuncia a ese principio de completude para favorecer que sexa completado con universidades privadas. Unha privatización pola vía regulamentaria, pero tamén pola vía da insuficiencia financiera. Esta lei, na que non só se contempla ninguna, memoria económica, nin compromiso financiero, ven acompañada dunha insoportable merma dos orzamentos da universidade e polo establecemento dunha triple vía de financiamento. Unha universidade que depende do financiamento por objetivos, do financiamento externo e, finalmente, dun escaso financiamento público, e que, polo tanto, se ve abocada á búsqueda desesperada de recursos para manter os seus programas de investigación e o seu personal docente e tamén o personal de servicios. Asistimos, e o digo, de xeito, lamentando profundamente, o denigrante espectáculo dunha universidade como a de Santiago, que se ve obrigada a especular urbanísticamente co antigo Hospital Provincial de Santiago para poder financiar a construción dunha nova facultade de Medicina, e para o que pide, ademais, a recalificación dos terreos por parte do Concello. Unhos terreos concebidos cunha finalidade sociosanitaria, un edificio que non debera perder, que non se debera perder en aras dunha especulación urbanística, que moi pouco ten colaborado, ademais, esa especulación urbanística en mellorar as vidas dos cidadáns, mentras que o hospital, dende logo, si colaborou a mellorar a súa calidad de vida. Un hospital universitario onde se prepararon numerosas promocións de médicos galegos que vai a rematar sendo, gracias a súa xestión, unha céntrica urbanización de chalés adosados. E este, o seu modelo de financiamento, é isto que vostedes chaman financiación externa. Un financiamento das universidades públicas que vostedes, no artigo 112 deste proxecto, queda supeditado e condicionado de novo, e cito textualmente, as disponibilidades orzamentarias da Xunta de Galicia. E claro, xa sabemos cales son esas disponibilidades orzamentarias, o que queda despois de pagar a débeda, o que queda despois de salvar a banca que rouba a cidadanía, e finalmente, esas migallas que se reservan para a xente do común. En lugar de garantir a suficiencia financeira da que tanto se gaba, da que sempre fala, vostedes someten a un estrito réxime de miseria orzamentaria as universidades galegas, como teñen denunciado todos os membros da comunidade universitaria, salvo vostedes, que somos únicos que non o recoñecen. Despois a xente protesta, señor conselleiro, como non vai protestar? E vostedes din que o fan por vicio, por aburrimento, e por eso, ademais, e por a porta de atrás, poñen trabas o dereito á folga do estudiantado no artigo 104 deste proxecto de lei. Un alumnado que cada vez paga máis polas súas tasas e matrículas universitarias e para o que se contempla no artigo 107
a concesión de créditos para o estudio. A concesión de créditos para o estudio. Agora xa a xuventude xa é sometida a esta debedocracia na que estamos instalados, así que xa se terá que hipotecar agora, xa non coa compra da primeira vivenda, senón para poder pagar a súa carreira. Esa é a nova xestión pública propia do modelo americano, do que vostedes, tanto se miran e do que antes eu lles falaba. Un modelo onde un de cada cinco estudiantes é perseguido por impago dos créditos para pagar os estudios universitarios. O estudiantado, xunto co resto da comunidade educativa, non vai deixar de protestar, señor conselleiro, por moito que vostedes se empeñen en criminalizar as súas denuncias. Pero con ser isto grave, señor conselleiro, con ser isto grave e con ser gravísimo o deterioro real porque están a someter a Universidade Pública Galega, é moito máis grave o deterioro imaginario que realizan vostedes constantemente desprestixiando a Universidade Pública, unha institución que é das máis valoradas por parte da cidadanía, unha cidadanía que se decanta de xeito inmensamente maioritario pola Universidade Pública e a que vostedes pretenden continuamente convencer de ser unha institución atrasada que adolece de falla de empregabilidade e a que someten a constantes críticas para amparar as reformas que despois vostedes acometan. Non dubida para ela en encargar un suposto comité de nove sabios, non deberon atopar máis, e lles encargan un informe, o famoso informe Bell, no que se establece como objetivos a curto plazo unha nova gobernanza universitaria, que sería a nova palabra, a nova gobernanza, na que se dá o poder plenipotenciario aos reitores, se elimina, se resta a democracia, funcionamento de democracia ás universidades, e se establece o financiamento en base a resultados, a fidelidade absoluta estrategia Universidade 2015 e se vai definindo xa se nos pon na antesala do que vai a ser a reforma universitaria estatal que xa ten prometida o señor ministro Bell. Ese debe ser o seu sentido da autonomía universitaria da que falou antes. Unha reforma universitaria que vostedes xa cometen na práctica con este proxecto de lei, porque vostedes son os alumnos avezados nesta materia, como en tantas outras, na que lideran a política de recortes e privatizacións. Señores do Partido Popular, a universidade, métano na cabeza, non pode estar ao servicio dos mercados. A finalidade da universidade non é preparar a xuventude exclusivamente para o mercado laboral. O coñecemento non pode ser o escravo dos mercados financieros. A universidade só pode estar ao servicio do coñecemento e de mellorar as condicións de vida da humanidade. Esa debe ser a finalidade da universidade. Unha universidade non pode condicionar as súas investigacións, por exemplo, sobre malaria ou sobre textos medievais ou interés que amosen determinadas empresas ou sectores financieros, porque se non amosen interés, non se realizará investigación. Non todos os coñecementos teñen o mesmo valor para os mercados, mas todos son importantes para a humanidade. Calquer reforma universitaria, por iso, debe garantir estabilidade financiera e capacidade investigadora e docente das universidades públicas. O contrario, como sempre é vender fume, a universidade debe garantir a igualdade de oportunidades de todos e de todas. E este proxecto serio está moi longe de facelo. Recorre o camiño inverso. A universidade debe garantir a igualdade de oportunidades de todos, non só dos que teñen máis recursos, non só dos que teñen máis cartos, sino que ten que cumplir esa función que tradicionalmente se chamaba de ascensor social. Por iso nosotros facemos unha enmenda á totalidade a este proxecto de lei de universidade, porque consideramos que, longe de ser unha norma concebida para mellorar o sistema universitario da galego, foi creada, é creado e concebido aos servicios dos nosos intereses, sobre todo preocupados polo lucro. Non están vostedes preocupados por mellorar a calidade do sistema universitario galego, porque este proxecto non mellora nada, non cambia nada, é un refundido, é un corta e pega. E vostedes o saben, pero non é máis que o reflexo do pensamento único que ten o seu reflexo tamén na norma única, que son as normas que dictaminan desde a Comisión Europea a través do Espacio Educativo de Educación Superior a Estrategia 2015 e o Plan Boloña, do que vostedes son escravos. Nada máis, moitas gracias.
próxima.